de exemplo. Manteñámonos unidas, fortes e constantes contra o capital. Hoxe non vivimos na clandestinidade, pero sí que vivimos nunha dictadura. Vivimos na dictadura do capital e o unísono encarna esa dictadura. Contribúe a castigar, a oprimir e a reducir as traballadoras e traballadores. O unísono non é un negocio calquera, é unha multinacional que factura alrededor de 127 millóns de euros. Desde setembro a contagotas levamos perdidos alrededor de 260 postos de traballo. Agora, como xa vos comentaron, pretenden desfacerse de 97 traballadoras máis. Aplican un expediente de mobilidade xeográfica a un sector que se desenvolve a distancia, a sabendas de que as compañeiras teñen unhas circunstancias persoais que lles impiden facer o traslado e que, polo tanto, se ven abocadas a autodespedirse cunha indemnización miserable. Esta é unha medida discriminatoria que só busca despedir indefinidas e pouco importa que se trate de nais, de pais, de embarazadas, de persoas con enfermidades crónicas, de minusválidas ou de traballadoras con persoas dependentes ao seu cargo. Iso non lle importa o grande capital, do cal forma parte unísono coa complicidade do PP, auténticos lacaios da Unión Europea dos monopolios que non nos ofrece futuro ni... conseguir que se faga xustiza, porque como no 25 de abril o pobo é quen máis ordena. Unha empresa que ten beneficios non pode actuar deste xeito, amparada polos gobernos delincuentes. Basta de explotación, a riqueza social produce a nosa clase e polo tanto temos que someter a esa minoría parásita que representa o empresariado e planificar a economía en función dos intereses da maioría que somos nós. Que hoy fue un día especial para mí, no solo porque me veo apoyada por un montón de gente que conozco y que no conozco, sino porque aprendí a luchar. Que sé que dimos un paso grande, que no nos vamos a cansar, que la próxima vez que tengamos que salir, vamos a salir, y no solo nosotros, sino más. Y que vamos a hacer todo lo posible por conservar nuestro puesto de trabajo. Que la única solución es la lucha. De verdad, como digo sinceramente. Abonda de que señores sentados en Madrid ou onde queira que se senten tomen decisións sobre o noso futuro e nos obriguen a emigrar. Queremos postos de traballo na nosa terra, non a mobilidade xeográfica no telemarketing, non a deslocalización e viva a clase traballadora galega. ¡Viva! ¡Aplausos! ¡Aplausos!